Este spot que realizamos desde a TIC para difundir o labor de Afalu reflite moi ben os primeiros indicativos que presenta un enfermo de Alzheimer. E os olvidos non son olvidos de dios, tengo as gafas en la cabeza, non sei sé onde deixe as gafas, non. Son os olvidos son eh, cosas moito máis importantes. O sea, cosas que sí que nos alertan. Que a familia teña que darse cuenta de que isto non é un olvido por estrés ou por mm, despiste, non. O sea, son cosas importantes, como, por ejemplo, pues, tener las gafas en la mano e non saber para que sirven. Un deterioro cognitivo irreversible que cada vez padecemos máis e antes. En Galicia, máis de 10.000 persoas e as máis afectadas provincias como Lugo III, despois de Oroense, no ranking das máis avellantadas de España. En Galicia, tenemos dos de las provincias máis envejecidas de España, por lo tanto, tenemos unha incidencia mucho mayor. O problema, o desconhecemento, ainda que hai algúns índices, sabemos que, hipertensión, colesterol que influyen, que influye algo más en las mujeres que en los hombres, pero estamos hablando de un 55-45, que tampoco es que sea. moi determinante. Eh, estamos hablando de que hai unha predisposición genética. A investigación avanza lentamente, pero podemos tomar medidas seguindo as pautas de prevención de calquera enfermidade neurodegenerativa, como manternos activos ou seguir unha dieta saudable. Dar consellos como estes ou desterrar estigmas é parte do contido das charlas que están a ofrecer pola provincia os da Asociación Lucense. Oxe pasaron pola Deputación, pero mañá estarán en Friol e os xoves en Begonte. Nos como colaboradores, quixemos darlle visibilidade a esta programación que conta entre outros co apoio provincial. Dende a Deputación agradecemos estas entidades que como sempre temos que poñer en relevo, existen porque hai unha carencia do sistema sanitario público, a que están aí, están resolvendo unhos problemas para os pacientes e para os seus familiares. E, por suposto, pois na medida das nosas posibilidades, ali estamos. A actividade central da semana será o xoves coa celebración dunha gala aberta ao público que terá lugar a xoito da tarde no Círculo das Artes. Unha banda de música, a actuación dun mago, e vai estar presentada a cargo do periodista Xulio Xiz. E o Benres, Día Mundial do Alzheimer, a asociación na que traballan 30 profesionais na atención personalizada de enfermos e familiares, sacará a rúa mesas informativas, todo para reivindicar maior visibilización de los enfermos de Alzheimer e maiores ayudas para poder llegar a todos los enfermos de Alzheimer, sobre todo en unha provincia como Lugo, que tiene muchas zonas rurales de difícil acceso. Os actos rematarán a noite coa iluminación e morado da fachada da Deputación.